Moi bo día a todos e a todas. Graciñas por asistir a esta rolda de prensa na que vou a pasar a darvos conta dos asuntos máis importantes que acabamos de tratar na Xunta de Goberno recén celebrada. Hoxe aprobamos, entre outras cuestións, encargar á empresa pública Traxa a prestación do servicio público das rutas fluviais en catamarán pola Ribeira Sacra para este ano 2021 e aprobámoslo, ademais, coa opción de poder prorrogar este encargo nos anos 2022 e 2023. O importe económico deste servicio é de preto de 686.000 euros cada ano e este é un servicio que se presta dende a Deputación de Lugo e, como sabedes, é un dos principais atractivos para os viaxeiros que se achegan ata o sur da provincia, ata a Ribeira Sacra. E unha das principais novidades que temos para este ano é que, ademais, vai a repercutir esta novidade moi positivamente na economía da zona, é que o servicio de catamaráns vai a empezar a operar un pouco antes. Vai a ser no vindeiro mes de marzo, a partir do día 19, e vai a seguir ata finais de ano. Sempre nos vamos a adaptar e cumplir as medidas de prevención da COVID-19, que se vayan adoptando en cada momento por parte das autoridades sanitarias, tal e como xa fixemos no ano pasado, no 2020. Como todos podedes lembrar, a empresa pública Traxa é medio propio desta institución, da Diputación Provincial de Lugo, dende finais do ano 2019. Xa se ocupou no 2020 das rutas de catamarán, o certo é que con resultados moi satisfactorios, tendo en conta, ademais, o importante impacto da pandemia, as restriccións sanitarias ás que nos obrigou e que limitaron considerablemente a capacidade das embarcacións, pero, aínda así, o resultado foi moi positivo. Dende a Deputación de Lugo volvemos a apostar neste caso decididamente por ofrecer un servicio turístico público e de calidade, un servicio que vemos necesario por tres motivos principais. O primeiro, porque contribúe de maneira directa e moi importante a dinamizar a economía da Ribeira Sacra e, polo tanto, axuda tamén a hostelería, o turismo e o comercio cando máis o está necesitando debido a esta grave crisis económica que se está vivindo por estes sectores debido ás restriccións sanitarias. As rutas en catamarán, tal e como xa se ten comprobado, xeran un efecto multiplicador na economía da Ribeira Sacra de Lugo, polo tanto, tamén na da provincia de Lugo en xeral, e temos, en termos de pernoctas e de consumo no sector hosteleiro, turístico e comercial, son un incentivo importante para a iniciativa privada en xeral, posto que repercute directamente nestes negocios. E, como digo, ademais, pois, neste momento, no que é fundamental para a recuperación económica fronte ao impacto da pandemia, nos o que quixemos foi ter este servicio en marcha canto antes. O segundo motivo, polo que nos parece fundamental tamén a prestación o funcionamento das rutas de catamarán, é que este servizo de rutas fluviais favorece a proxección da Ribeira Sacra. E faino, ademais, no ano en que eu, ao menos, estou convencida de que así será, esta paisaxe cultural única será declarada Patrimonio da Humanidade. E, neste sentido, decir que, dende a Deputación, lembraredes tamén que fomos a institución que impulsou o movimento institucional e social que desembocou na candidatura da Ribeira Sacra a ben mundial nun proceso ao que logo se sumaron outras administracións, como a Deputación de Ourense, a Xunta de Galicia, etc. E o terceiro motivo, polo que cremos que estas rutas en catamarán son necesarias, é que son un xeito eficaz de promocionar o territorio a través do turismo, sobre todo nun momento que está tan marcado pola pandemia, en o que o visitante busca, sobre todo, alternativas ao aire libre, non masificadas, en plena natureza, que sexan seguras, como a que está ofrecendo este servicio da Deputación de Lugo. Nós temos a recollida de datos feitas das enquisas do ano pasado, a valoración é moi positiva, o número de viaxeiros é moi importante tamén, porque con todas as restriccións que se levaron a cabo, estamos falando de que prácticamente foron 21.000 viaxeiros, 21.000 persoas as que disfrutaron das rutas fluviais pola Ribeira Sacra, unha cifra que, dende logo, nos parece moi importante, e todo isto, pois, a pesar de que o servicio operou 3 meses menos e os meses que estuvo operando fixo con as restriccións sanitarias que, cando menos, nos reducían as posibilidades, o número de viaxeiros no 50%. Na temporada que se vai a abrir, vamos a manter as dúas rutas fluviais que estaban xa en funcionamento, a do Canón do Sil, que parte do embarcadoiro da Deputación de Lugo Ponte do Sil, no concello de Monforte de Lemos, na estrada que vai de Castro Caldelas
a Monforte, unha travesía é a que vai a durar esta ruta, unha travesía de 2 horas de duración, que transcurre bordeando os concellos de Monforte, de Sober, de Castro Caldelas, da Teixeira e de Parada de Sil. Nesta ruta vamos a ter 2 embarcacións operando, que suman un total de capacidade de 159 prazas, 107 no catamarán Mencía e 52 no monocasco Canón do Sil. E aquí cabe dicir tamén que neste embarcadoiro, no embarcadoiro de Ponte do Sil, contamos cunha oficina de información turística e tamén con despacho de billetes para aquelas persoas que chegan e o van a comprar in situ, que non fixeron a reserva a través da central de reservas. E logo temos a ruta fluvial Cabo do Mundo, que neste caso parte do embarcadoiro de Belesar para facer unha travesía tamén de aproximadamente 2 horas e que bordea os municipios de Sabiñao, de Pantón e de Chantada. Aquí temos un catamarán con capacidade para 72 viaxeiros e, ademais, tamén dispoñemos dunha caseta de madeira para o seu uso como oficina de información e venda de billetes. Outro dato que me gustaría darvos, dado que a cuantía que destinamos a este servicio non é menor, é dicir que a plantilla que atenderá o servicio das rutas fluviais vai estar formada por unha vintena de traballadores que se seleccionará nos próximos días a través da empresa Traxa. Como vos dicía, o encargo a Traxa para este ano vai a ser prorrogable para 2 anualidades máis, se así o desexamos por parte das dúas partes, valga a redundancia, para os anos 2022 e 2023. Esta é unha decisión que tomamos porque queremos darlle estabilidade a este servicio público, que sabemos que ten un retorno económico importante, e porque tamén cremos que o feito de facelo así pois mellora a axilidade da tramitación administrativa e facilita, polo tanto, que se poida facer nos vindeiros anos coa mesma axilidade para poder poñelo en marcha en canto sexa necesario. Por outra banda, hai unha serie de melloras que a empresa pública vai a levar a cabo este ano sen coste adicional algún para a Diputación e simplemente vos vou a destacar as máis importantes, ao meu parecer. O reforzo dunha persoa para a información, xestión de reservas e venda de billetes para os meses de xullo, agosto e setembro, que van a asumir por parte da empresa o custe que se deriva do tempo adicional dos traballadores porque se dedican, a parte do seu traballo, a facer tarefas de desinfección. Lembraredes que o ano pasado tuvemos que espaciar as rutas no tempo para que dera tempo de desembarcar, desinfectar e embarcar viaxeiros de novo. Esta prevención que facemos fronte a COVID, de que o ano pasado se puxo en marcha coa máxima celeridade, temos un cálculo feito de que ronda os 40.000 euros se o vai asumir a empresa, sin repercutilo á institución provincial. Tamén asumirán os uniformes extras para os traballadores ou as mascarillas sanitarias e tamén as FFP2 ou servicios propios que se xeran dende a Administración e Informática. Tanto na ruta do Canón do Sil como na do Cabo do Mundo van a funcionar xa e van a facer, como dixen antes, dende o mes de marzo, dende o día 19. Comenzarán ese venres, o día 19, quixemos aproveitar que era festivo en Galicia, que era San José, polo tanto, é probable que haxa algún movimento, e non, se así o permite as medidas sanitarias, non queremos desperdiciar a oportunidade, e van a estar desde ese venres, desde o día 19 ata o domingo 21, e logo, dende o sábado 27, ata final de mes, ata o mércores 31. Isto enlaza directamente coa Semana Santa e vai a estar xa en horarios de mañá e de tarde. Nos meses de abril e maio vai haber rutas de mércores a domingo, tamén en horario de mañá e de tarde, e a maiores o día 17, que tamén é festivo, o Día das Letras Galegas, tamén van a sair os catamaráns con motivo da ponte que ocasiona ese festivo. E logo xa na temporada máis alta, en xuño, xullo e agosto, incrementamos o número de rutas ata o día 12 de setembro e van a funcionar de luns a domingo e van a facer cada día 3 viaxes, a mañá, a tarde e a noitiña. Tamén hai que ter en conta que nesta temporada os días teñen máis horas de luz e nos permiten facer 3 viaxes, e noutras épocas do ano pois oscurece moi pronto e non nos dá para os 3 viaxes. Dende o día 12 de setembro e ata que finalice a ponte de decembro, retómanse os horarios da temporada baixa, con 2 viaxes por día, dende mércores a domingo,
e a maiores funcionarán na Ponte do Pilar e o día 1 de decembro. Aquí xera tamén avanzarvos que estamos preparando novas iniciativas que pronto daremos a coñecer para incentivar as viaxes en catamarán como medida para seguir apoiando os sectores máis perxudicados pola crise, como son a hostelería, o turismo e o comercio. Con respecto a este punto, pois nada máis, e simplemente darvos tamén conta de algún asunto máis, como foi a aprobación dun convenio de colaboración co Concello da Pobra de Brollón para acometer unha reparación na estación de bombeo. Estamos falando dun importe de algo máis de 15.400 euros, dos que a Diputación aporta a maior parte, un total de 12.000. E tamén saiu adiante hoxe a convocatoria das bases específicas para ampliar a listaxe de auxiliar de sala para poder prestar servicios de carácter temporal na rede museística da Deputación de Lugo. E isto é canto deu de si a Xunta de Goberno, pero, bueno, tamén o traballo dos servicios nos últimos 7 días, que iso é o que... Non sei, a mí preguntar un pouco, o sea, sí. Falábamos do tema de Ribadeo, non sei como está a situación, se o familiar xa acepta a vacinación ou ben, estamos pendentes do xulgado? Nós estamos pendientes do que dirima o xulgado neste caso. Este asunto elevouse, como ben sabedes, a Fiscalía e a Fiscalía lle deu traslado ao xulgado que agora terá que ser o que emita o dictamen correspondente, non? E a sentencia. Polo tanto, vamos a agardar. Hoxe nos sorprendía tamén na prensa pola mañá ver que varios familiares se negan a que as persoas que teñen o seu cargo reciban a vacuna. A min, nese sentido, a verdade é que me gustaría facer un chamamento á responsabilidade, porque creo que algo tan doado como protexernos para protexer é fundamental. E as persoas que teñen riscos a maiores que calquera persoa sana, ben sexa por enfermidade, ben sexa por edade, pois debemos de exercer unha labor conxunta como sociedade de protección hacia eles, tanto vaccinándonos nós, cando chegue o momento, tomando as medidas mentras non hai unha vacina de protección e demais, e cando temos a nosa responsabilidade, a noso cargo, algunha persoa pois dependente polo motivo que sexa, eu creo que debemos de ser solidarios con esa persoa, protexéndoa, pero tamén co resto da sociedade, máxime cando son convivintes pois en centros residenciales como este caso de Ribadeo. Hai que levarlos a UCI a estos. Bueno, en fin. Bueno, pois moitas gracias. Grazas. E feliz fin de semana. Igual. Que viña mellor, non? Porque o anterior era cando estabas confinado. A ver, sí, no, o sea, no. Este presidente, pero bueno, funciona para un portino que sempre... Que ven como fin de semana. Claro, sí, gracias. Bueno.